Señor Lago Álvarez. Sí. Vamos a ver, de forma moi clara, moi tal. A min isto non me colle de sorpresa en absoluto, porque presentadas dúcias de mocións, usted leva ao pleno o que quer, e baixo o insano argumento de que instar que é un rogo e que o resto pois non é unha moción, pois así estamos con todo. E a mí isto non me colle nada de sorpresa. O problema de fondo é que se está vulnerando o dereito de participación política. Se está argumentando aquí ahora mismo que si se convocou xa o pleno para o próximo día, etc. Supoño que ustedes saben que esta tarde se presentou un recurso de reposición contra o decreto de convocatoria do pleno. Porque unha cousa é convocar o pleno porque sí, da maneira en que se convocou, moi por encima da solicitud que se fixo. Querer tratar en un solo punto o que tanto o Grupo Popular como eu pedimos na convocatoria do pleno, que se trataran os 6 puntos por separados, non precisamente a moción en sí, tratar os 6 puntos por separado. A exclusión da moción non é unha simple decisión organizativa, unha limitación ilexítima do exercicio das funcións representativas. O dereito dos concelleiros ven moi contemplado no artigo 23 da Constitución Española. Claro, igual falar aquí da Constitución Española é igual falar do demo, de algo que non se acepta. Me di, por alguna parte, escoito de que non se pode instar, non se pode acontecer, e se pode desobedecer ao Tribunal Supremo, que fija perfectamente en sentencia, que anda por aquí, que o pleno dun ayuntamiento pode aprobar declaracións de reprobación dos seus concejales. E se entra usted a mirar a sentencia ou alguén llo explica, verá que, utilizando a palabra instar ou non instar, o pleno ten a competencia para poder, se é o caso, reprobar os seus concejales por feitos que explica a sentencia, etc. E usted, como alcaldesa, non pode actuar como un filtro político do debate democrático. Queda moi bonito. Usted, desde o primeiro día, igual fixo ben, asumeu que o ayuntamiento é usted, e que os asuntos que van a pleno os decide usted, e ten dereito a decidilos, pero ten tamén toda a obrigación posta en respetar os dereitos do resto dos concelleiros. De tanto de lei como de regulamento, cando fala das competencias do pleno, nos di con toda claridade: primeira competencia, elexir alcalde ou alcaldesa; segunda competencia, por encima de outras, pero todas importantes, o control e fiscalización dos órganos de goberno municipales. E control e fiscalización é o que nós estamos facendo. E usted non se deixa. E di, non se pode instar Tribunal Supremo en casación por un tema que hubo en un concello. Se pode reprobar. Se usted nega a posibilidad de que o pleno poda reprobar os concejales, pois tumba tanto. Aí quedou a cousa. E hai que dicirlo claramente. Resulta que nós non podemos pedir, instar a que tal, pero si ustedes puderon, o seu partido político pudo, en un gran comunicado no seu momento, pedir a miña dimisión por non ser digno de non sei cantas cousas. E teñolle que recordar, e hai que recordarlo ao pleno da corporación: eu por este asunto, que foi motivo de sentencia, sigo investigado e imputado. O que se di ahora mismo, por haber publicado algo que precisamente eu non escribí. Todo a deriva da sentencia do Tribunal que conocemos, que conoce todo o Concello, do Tribunal Superior de Xusticia de Galicia. En consecuencia,
En consecuencia, ustedes puderon pedir, como partido, tumba tal, ou pudo usted, unha cousa rara, que me chamou bastante a atención, que concretamente 23 de abril, vídeo do BNG Muros, poñerse a explicar en nombre do BNG, do seu partido. O está facendo ahora mismo aquí, explicándose en nombre do seu partido, ou se está explicando como alcaldesa presidenta do Concello de Muros e presidenta do Pleno da Corporación, porque eu xa me perdo completamente. Non incluir a moción non é unha decisión de orden, un acto de censura política incompatible co funcionamento democrático do Pleno. E usted pode argumentar como lle dé a gana. Ahora mesmo me gustaría que me dixera, se me vai contestar, se recibiron ou ten conocimento do recurso de reposición pedindo acerca do Pleno que usted convocou, se teñen xa conocimento del. Eu non teño coñecemento dese... Non ten conocimento. Bien. Vale. Sin entrar a outros parabéns, o Pleno é o órgano de control do goberno municipal. A alcaldesa non pode bloquear o control sobre si mesma. Existe un claro conflito de interés institucional. Se arroga a alcaldesa unha facultade que non lle corresponde. Decide que pode ou non ser fiscalizada. E apelo a sentencia do Tribunal Supremo que di con toda claridade que sí se pode reprobar os concejales. E di, entre moitas cousas, que a función fiscalizadora dos plenos das corporacións que non se toque. E usted reiteradamente o que usted quer constantemente, e o fixo comigo. Asustoulle que presentara 30 mocións, usted nombrou 50, pero non foron 50, que presentara 32 mocións en un mes. Pois non debe asustar, eu teño capacidade para iso e para moitísimo máis. Ainda estou en condicións de moitísimo máis. Vou rematando. Todo isto nos vai levar a un periplo judicial. Supoño que usted debe conocer, de alguma maneira, o que é a prexudicialidade. Cando un acude a un tribunal, por exemplo, o contencioso, e antes de que o contencioso se lle pide, mira, isto pode ser un tema penal, pásallo ao xulgado do penal. Creo que vamos caer en unha dinámica que non vai axudar moito. Xa, remato, a decisión da alcaldesa non é cuestión de orden do día, é unha decisión de fondo. Impedir que o Pleno exerza a súa función de control, silenciar o debate lexítimo e evitar responsabilidades políticas ante unha sentencia que declara a vulneración de dereitos fundamentales. E iso non é gobernar, iso é bloquear a democracia municipal. E non procede, alcaldesa. Aquí, independientemente de que sí o argumento, eu xa vin, políticamente xa vin a maniobra. Eu convoco o Pleno, e entonces aquí a pasar por diante de todo, e xa veremos no Pleno, pero non como usted queira, non con un solo punto, tal como se pide, que non se pode modificar, non pode usted o orden, os puntos do orden do día, non os pode usted modificar. Pode facer moitísimas cousas, pero non cando se lle pide un pleno extraordinario modificar os puntos do orden do día. Nada máis de momento. Señora Monteagudo? Sí. Señor Lago Álvarez? Sí, moitísimas gracias. Eu me quedo un pouco atronado. Pódesme, por favor, sácame un pouco de sonido. Un pouco, que... A ver. Polo menos non o teño encima. Espero. Pues vale. Vamos a ver, quedome auténticamente atronado. Dispós de ler, de ver declaracións no canal non sei que, Rías Baixas, no programa non sei que, dispós de ler declaracións de prensa, etcétera, que ahora mismo se confluya que como hai un pleno xa convocado, pois non vale ahora mismo debatir. Por suposto que se o debatimos ahora, se pode pensar en suspender o pleno. A parte de outras cousas, é dicir, que hai verano, mañá non sei, igual o ven o lunes, verán sí, o lunes.
Igual lo ven o lunes. Eu quixera... Da igual. Verán o recurso. O lunes, supoño que verán o recurso, por moito que sea, se está pedindo a suspensión do pleno, non se di que non se celebre, é dicir, simple e llanamente que os puntos se debatan un por un. E igual debatindo os puntos un por un, pois un grupo ou outro concejal terá a libertad de decir isto sí, isto non, isto sí ou isto non. Nuestra libertad. Cousa que poñendo todo no mismo paquete en un punto solo, como usted o pon, é que non se ten esa libertad. Non se ten esa libertad. En consecuencia, o queren así, bien, habrá tal. E sí que sei que se podía facer outro tipo de solicitud, xa o sei. Eu, no que a mí me toca, eu non estou solo. Eu teño asesores tamén, xente de dereito que tal, igual os seus asesores andan como andan, e igual non lle informaron ben de unhas cousas e outras. Dicir, non hai un problema aquí, no seu momento, de responsabilidade administrativa, senón que pode darse un tema de responsabilidade penal que é moito máis difícil. Pouco máis teño que decir, nada máis. Ben, para rematar o turno de urxencia, señora Monteagudo, xa que foi vostede quen presentou a moción, pode rematar o turno de urxencia. Bueno, pois sigo insistindo no mesmo. A nós parecenos que é urxente debatir este asunto, porque é un asunto moi preocupante, que non se pode ir alargando nin estirando como se fora un chicle. Non vamos a renunciar á celebración do pleno porque se debata hoxe a moción, porque a convocatoria que se fixo do pleno non é acorde co que solicitamos. Vale, nos solicitamos que se incluíran 6 puntos na orden do día e non se fixo tal e como o pedimos. Vale, entonces, en principio, esa convocatoria non está correctamente feita, non responde ao que dicta a norma e, polo tanto, recurrímola. Vostedes saberán o que queren facer e o que non. Nós imos seguir insistindo porque isto nos parece un asunto moi grave, e se a vostedes lles parecera tan grave e lle deran tanta importancia, pois terían traído a moción que presentamos ao pleno de hoxe. Pero bueno, non foi así. Alá cada cual cas súas consecuencias. Rematou? Sí, gracias. Pois pasamos a votar a urxencia. Votos a favor da urxencia? Abstencións? Votos en contra? Queda rexeitada a urxencia.